que sabe todo o que non nos gusta e tamén o que nos gusta. Hoxe montándonos as nosas comparsas e queremos que as vexan todos os nosos compañeiros e compañeiras. Elas queren facer unha homenaxe a un conto tradicional que todos coñecemos. E sabes como facer? Vannos enseñar un disfraz de lobo de meniña. Xa sei, é o conto de Carapuchiña Vermella. Venga a moverse. Decidimos ir disfrazados de un personaje manga, concretamente de Naruto. Con la vida de